pasa, freaks? Hoxe imos a estar con Jaime Pérez. Máis coñecido como Jaime Estedi pola súa pericia coa cámara, destaca tamén como reputado director de fotografía no panorama estatal. Traballou nun sinfín de producións, entre as que podemos destacar El desconocido, de Dani de la Torre, Hierro, dos irmáns Coira ou a serie de Mediaset Entre vías. Jaime vainos falar de contrastes cronolóxicos, é dicir, eses filmes nos que as tecnoloxías máis arcaicas e as máis avanzadas se unen nun mesmo universo. Así que imos con As 5 de Jaime Pérez. A ver, Stargate é unha peli desas que volvo cada pouco tempo, o sea, vin xa varias veces. Ten varias cousas, non? Ten aventuras, ten como unha historia de amor, tal. Entón, cando a vin por primeira vez, realmente atrapáronme todas esas cousas xuntas, non? En Stargate vese ese mundo do antigo Exipto, que a min apasioname tamén, e despois se mezcla cun mundo, digamos, futurista, porque hai un alien, non, en toda esta historia, e co mundo do presente, porque son os do presente son os que van a investigar ao pasado que pasa, non, e tal. Entón, bueno, mezclanse tres mundos diferentes. E, bueno, a min, a verdade é que me parece unha historia apaixonante, é moi da súa época, bueno, gústame moito, os efectos especiais son claramente da época, por exemplo, eses bichos, eses monstros, especie de camelos que teñen ali no deserto, dese estilo historia interminable, non? Esas cousas que a min esa época encántame, non? Ese tipo de efectos reais, non? A ver, é bonita porque eles vense atrapados nun mundo moi diferente ao seu, onde hai unha injustiza tremenda, son todos escravos, tal, entón o xefe da misión perdeu un fillo, entón ten a motivación de que ali encontre un rapaz que lle recorda o fillo, o prota, o das gafas, o investigador, pois ve algo apaixonante, acaba namorándose dunha rapazada ali, o sea, que decir, é unha peli que ten así como moitas ramas, non? Está, bueno, a mí encántame, me parece moi entretenida. Amame un pouco polo mesmo que Stargate, non? O sea, esa mezcla de mundos, neste caso, o antigo Exipto é o que ven ao presente, non? Neste caso, un presente de época, o sea, a película está ambientada, creo que como na época dos descubrimentos, non? De Exipto, nesa época dos grandes descubrimentos. Entón, encántame ese tema de que remexer nas cousas do pasado, non? Ao final é un pouco esa cousa que tamén había lendas sobre os que descubriron a tumba de Tutankamón que foron morrendo, non sei que, pois isto é un pouco o mesmo, pero ao bestia, non? Digamos, o sea, descubren algo que estaba enterrado, que había unha sociedade secreta que guardaba esa historia, entón, unha vez que desenterran ese mal, xa imparable, non? Bueno, ten uns efectos especiais que a verdade están moi guais, máis para a época, ten así como esas famosas linguas de area que lles atrapan e tal, e bueno, unha peli así chea de acción que está moi ben. Gústame un pouco polo mismo que Stargate, o sea, esa mezcla de que o antigo Exipto ven a actualidade, non? Entón, de repente, cruzanse aí eses dous poderes e tal. Hai unha secuencia moi bonita na que están nunha cámara, como xigante, na que non se ve nada, e de repente moven un espello, entón rebota aí a luz do sol, e ese espello vai emitindo luz a moitos máis espellos, entón ilumínase toda a sala, non? É iso algo así máxico, non? É unha cousa fantástica e tal. A ver, eu son moi fan da saga de Indiana Jones. A min encántame a arqueoloxía, na realidade, o sea, que é unha cousa que me apasiona. E Indiana Jones inclúe esa búsqueda sempre dos tesouros para poñelos en valor cara ao público, non? Un pouco esa cousa que ten. E, bueno, son unha pasada de pelis. Entón, elexín a da Última Cruzada porque tamén hai esa mezcla de cronoloxías. Neste caso, bueno, as pelis de Indiana Jones sempre teñen unha mezcla de cronoloxías no aspecto de que hai elementos moi antigos que xogan un papel importante na peli no presente, no seu presente que é pois a época dos nazis neste caso e tal. Pero neste caso particular, nesta peli, hai un cabaleiro templario que leva ali, pois non sei, 500 anos ali esperando, agochado nun sitio que é un templo fermosísimo que está en Jordania, na realidade, non? E leva ali esperando, protexendo o Grial.
entón de repente pois aparece ali e el remata a súa misión co esa protección, non? Porque chegan a él xa por fin, el estaba esperando ese momento. Gústame tamén ese momento de encontrarse a Idade Media co presente, incluso indo máis alá, ali está o auténtico grial que se supón que ven na época de Xesucristo, o sea que, bueno, é unha mezcla así de cronoloxías moi interesante aí. Aparte ten esa mezcla tamén, ten algo que a mí me gusta moito nas pelis, en xeral, nas de Indiana Jones en particular, pero incluso podería ser en outras de Axentes Secretos ou tal, que é o tema das viaxes, cando unha peli empeza en Estambul e segue en Londres e despois vai para o Cairo e tal, non? Entón, as pelis de Indiana Jones tamén teñen ese punto, non? De viaxes e tal, que mola moito. Pois o quinto elemento realmente, ao igual que pasa con Stargate, unha das miñas pelis favoritas, porque, bueno, aparte de traer tamén temas da antigüedade ao presente, neste caso un futuro, non? O sea, a peli está nun futuro cercano, vamos a poñer unha cosa así. Aparte deso, é un segredo, é algo que pasa cada 5.000 anos, que xa empezaron as pirámides e tal, entón agora vai pasar neste futuro, non? Que chega este quinto elemento. Entón, esta peli mezcla aventuras nesa zona de Xipto, aventuras no espacio, aventuras nunha cidade futurista. A mí encántame da peli, por exemplo, a parte da estética que é brutal desta película, a banda sonora, me gustan moito os toques de humor que ten. Realmente iso é do que máis me gustou, porque sí que é certo que pelis de aventuras hai moitas e tal, pero bueno, ten uns toques de humor que son brutais esta película. Despois tamén é moi tenra, bueno, non sei, ten un pouco de todo, a verdade. E igualmente mezcla, ten un pouco tamén como deses mundos de Blade Runner, na cidade futurista de repente hai como unha nave espacial que é como un barco tradicional destos asiáticos e realmente os taxis, os coches e tal son como sesenteiros, non? O sea, quero dicir que ten esa búsqueda do retro no futuro e despois tamén inclúe o pasado máis remoto, pero que bueno, que despois eu, por exemplo, tive a sorte de viaxar a Hong Kong e ves que un pouco ese rollo, non? Esa cousa modernista de rañaceos, de todo este tal, e debaixo de todo uns postos que parecen da prehistoria casi, postos de xente que compra, que vende, que tal. Bueno, non sei, é unha mezcla moi apaixonante, a verdade, está guai. Eu penso que en todas as pelis da triloxía original da Guerra das Galaxias existen ese choque de mundos, porque realmente os planetas son sitios ou son granxeiros ou adícanse a cousas do campo, son construcións casi primitivas, non? Onde vive Luke Skywalker originalmente coa súa familia, non sei que, o sea, e despois concretamente nesta peli pois está o planeta dos Ewoks, por exemplo, que viven realmente como na prehistoria. Hai ese choque da Estrela da Morte ou das naves ou dos cruceiros imperiais cando baixas aos planetas realmente ves que viven como nun pasado, non? Realmente, incluso os bosques, a tipo de natureza que se ve na peli é unha natureza moi do pasado, realmente moi voluptuosa, moi abundante, non te imaginas planetas futuristas con ese tipo de vegetación ou de relevos ou de... Creo que toda en xeral, toda a triloxía da Guerra das Galaxias tamén ten esa mezcla de mundos que a min pareceme que é moi atractiva. Tiburón. Babel. Nunca recomendaría Madre de Aronofsky. Top Secret. Bueno, que? Gustouvos a entrevista? Pois se vos gustou, dadelle like, compartide, suscribidevos, que Carmela Silva xa está suscrita a Cable. Non creo, pero ti sí que podes. Dalle aí, dalle.